mascarita. Ten usted el botón. Bueno, ante todo, gracias a todos por vir. Sei que dixeron eles, pero particularmente desde os veciños. Para min, a todos por vir, incluídos os políticos, evidentemente. Sí, me costar que teña unha voz un pouco baixa. Para min é un día especialmente memorable, espero que haxa moitos máis. Hai moitas caras coñecidas, eu son veciña de Sabaceda, criei-me ali, e particularmente o que quero aportar, logo outros compañeros falarán de cousas así máis concretas que son bastante obvias, o que isto podría supoñer para Moaña, pero eu quero me centrar particularmente en que hai, como diría, tedes que vir un pouco máis para diante porque non teño máis voz. Si, hai sitio, podedes vir para diante, Podedes ir un pouco máis para dentro se queredes, que hai espacio. Estou nerviosa, gracias. Que non se quede ninguén no pasillo, que hai espacio aquí dentro, Bueno, continúo. Que o que quero deixar encima da mesa é como unha esperanza de que realmente aquí no Morrazo, particularmente en Moaña, porque do que estamos falando hoxe, hai un potencial increíble, pero increíble, para, digamos, facer frente a todo o que nos está a acontecer agora mesmo na sociedade, en todos os planos, económico, social, cultural. Este vial, en realidade, o que fai é destruílos, o que faría, que non se fala, destruílos. Hai xente que leva 10 anos traballando e este ano, algúns xa plantearon o ano pasado, hai 2 anos, aos políticos, pero quizás a opinión pública todavía non se difundiu plenamente. Hai xente traballando en temas de mobilidade. O futuro non pasa por, digamos, por resurdir a través de construir máis carreteras, sino, sobre todo, respetar, eso é unha premisa básica, respetar os nosos ancestros e o noso pasado e a nosa historia. E isto, Moaña naceu aí arriba, en San Martiño. Hai un montón de nacementos de agua, hai un montón de vales fluviales que teñen uns recursos agrícolas que vamos a ter que tirar deles no futuro inmediato, e hai un montón de proxectos de moitos profesionais que están dentro da xestión de montes, dentro do tema de mobilidade e humanización de todo o plan do litoral, dentro do que son valles e recursos hídricos aproveitables, e isto entroncaría directamente con como relacionarnos nós aquí, os maiores cos pequenos, e o tema do turismo. O sea, hai un montón de frentes abertos que neste ano espero que se poñan todos sobre a mesa para a divulgación de, digamos, da población, e que nos inyecte un pouco de ilusión de que, a pesar de todas as circunstancias que están acontecendo, hai moito, moito futuro. E isto é, digamos, o foco, isto me refiro ás terras que atravesaría esta circunvalación, son, digamos, o tesouro donde que podemos partir para facer todo isto, a parte da costa. O interior tamén é importante. Entón, bueno, simplemente quería deixar eso sobre a mesa, ahora os compañeros van a continuar, e espero e confío que nos próximos meses poderamos, tanto o equipo que pertenezo como outros, empezar a difundir toda esta información para que, bueno, o que queira colaborar. Hai moita xente formada que está volvendo ás súas casas e hai futuro tamén para eles. E se pode generar moitos postos de traballo, e non estou falando por falar ni facendo demagogia, é unha realidade. E para rematar esta tarde escoitando música, escoitei unha frase que non é mía, pero podría ser, e que di algo así como un músico de jazz, Christian Scott, que di: la crítica nunca debe llevarnos a la parálisis, sino todo lo contrario, debe incitar a la acción. Y ahí vamos. Gracias. Ten a palabra o representante da Chamusca, Francisco Ferreira.
A máis freia se vai a joder máis a Jorge. Vamos a ver. Fala alto. Vale, xa. A Federación de Vecinos de Chamusca, nunha reunión extraordinaria onde a tarde, acordou os seguintes puntos. En relación co pleno extraordinario que se celebra no año no día de hoxe para tratar o proxecto de circunvalación proposto pola Xunta de Galicia, esta Federación acordou o seguinte. Primeiro, solicitar a retirada do actual proxecto, elaborando un novo estudio que, respetando as cotas do terreo actual, evitando aterrados e cortes, os impactos visuais, tráficos e ecolóxicos, sirva de vía de comunicación e vertebración do territorio aos vecinos de Moaña. Esta foi a alegación presentada pola Federación o 29 de agosto de 2008 ao proxecto de circunvalación presentado a información pública dentro do plano sectorial Vigo-Lícera. 4 anos despois, tamén en agosto e véspera de eleccións, se nos volve a presentar o proxecto sen modificación alguna, polo que a resposta é literalmente a mesma. Segundo, que se trate como elemento diferente e diferenciado o acceso ao corredor dende a parroquia de Tirán e a Minxoada. Dito acceso figuraba no proxecto inicial do corredor e por diversas circunstancias nunca chegou a executarse, sendo un viario reivindicado polos vecinos de ambas parroquias e que nada ten que ver co proxecto de circunvalación que se trata neste pleno. Terceiro, que, independentemente dos novos estudios e alternativas da circunvalación, se inste a Consellería a cumprir cos compromisos de mellora da seguridade viaria en diversos tramos das estradas 313 e 551. Recollidas nas respostas do Conselleiro a escritos desta Federación de data o 15 de 3 de 2011, resposta parlamentar 27 de 1 de 2012 e 2 de 3 de 2012, no que se citan dos proxectos de mellora de seguridade viaria que, unha vez aprobados, priorizaránse en función das disponibilidades orçamentarias e a disponibilidade e facilitar o paso de peóns, tanto na 313 como na 551. Actuacións que implican a ocupación de terreos que non son de dominio público, por lo que serán priorizadas unha vez contemos coa plena disposición dos terreos necesarios. 4. A solicitude da ampliación, en calquera caso, do prazo de información pública e elaboración do plan de mobilidade viaria da Península do Morrazo, doga 20 de 7 de 2012 ata o 28 de setembro de 2012. 5. Que o Concello de Moaña habilite un punto de información atendido por técnicos cualificados que poidan informar debidamente do detalle das obras propostas para poder elaborar as alegacións que se nos solicitan no trámite de información aberta. Como vostedes ben saben, a Federación ten entre os seus objetivos prioritarios a mellora da seguridade viaria no noso concello. E, por último, que se incorpore a acta do pleno o presente escrito e os seguintes que se xuntan. Número 1. Resposta parlamentar da Consellería de 16 de 3 de 2011. Número 2. Escrito do Conselleiro á Federación do 27 de 1 de 2012. 3. Escrito do Conselleiro á Federación de 2 de 3 de 2012. 4. Escrito da Federación ao Conselleiro do 9 de 8 de 2012. E 5. Escrito da Federación ao señor alcalde do 9 de 8 de 2012. Nada máis. Una palabra, Manuel, para... Buenas tardes a todos, gracias ao alcalde e aos políticos por asistir ao pleno este. Nós, como
última sesión de vecinos do Redondo, en la Rúa, non estamos decididos a que se faga isto, esperamos que os políticos todos voten nos canais isto, porque hai moito tempo que estamos luchando contra a vía rápida esa que viña por o Redondo, e máis por aquí todo. Botóns abaixo. Agora queren nos meter isto que nos apunte todo o año, que era todo o año. Non é solamente os edificios de abaixo, hai que contar tamén aquí. O año é todo para a vida. Aquí cortanos por medio. Eu non sei que é culpa, se é dos políticos de Moaña, se son da Xunta, de que ano é isto, porque isto ven xa de anos atrás. Aquí é dividir Moaña en dous. Cortar aquí as carreteras, todas, non nos deixar facer nada. Eu pregunto, que políticos tuvemos aquí? E temos en Moaña. E non miran isto. Temos que andar nós, gastar cartos. As sesións de vecinos temos que gastar os cartos para decir ao Consello: aquí tedes o que nos queredes facer. Porque a nós non nos importa nada. Aquí non sabemos nada. Vos preguntamos: para que é isto? Para que é? Para que é? Preguntamos: para que é isto? Para meter lío en Moaña, non é? A ser ao público. Porque para outra cousa non sirve. Isto sirve non máis que para fazer que arreglen as carreteras que temos en Moaña, que non podemos andar por elas, por aquí, que esa encheo e que gasten o diñeiro este, coa pouco dese diñeiro que van a gastar un pouco, dese diñeiro que queren unha fortuna, que queren gastar en isto, que gasten destas carreteras que temos salidas en cantidad, que lle paguen os vecinos por levar 3 e 4 metros esas carreteras que non podemos pasar por elas, e que nos arreglen Moaña de unha vez, vamos. Queremos que nos arreglen Moaña. E que non a divida, que non nos metan os vecinos en líos, en guerras, que é o único que están facendo hasta hoxe. E por o momento non os digo máis nada hasta desde o pouco. Pasamos a palabra a Manuel Fernández Juncal. Bueno, é difícil falaros un poquinho disto, tendo en conta só que plantexou o señor alcalde ao principio, que empezou casi polo final da xunta de goberno, bueno, desta reunión que hai aquí, que parece ser que os partidos políticos se puseron de acordo en votar isto abaixo ou algo parecido. Pero ainda así, como se está aportando a moitísima xente que estamos aquí a información, e ainda que se vai a falar moito de mobilidade, por lo visto se vai a crear unha comisión, así que, en fin, que estudia as posibles variantes a todo isto para que haya unha mellor mobilidade en Moaña, hai que pensar realmente en exemplos prácticos de que pasaría nesta estrada se realmente acolléramos un coche. Hai que pensar que esta carretera, que pasa moi cerquiña do centro de Moaña, está pensada única e exclusivamente co coche. Aí non vemos nada que sirva nin para alguén que vai andando, nin en bicicleta, estamos pensando en coche. Entonces temos que plantearnos isto que beneficio dá a alguén que vai en coche, porque é o único beneficio que hai en cuestión de mobilidade. Entonces eu non me imagino a ninguén, por exemplo, que viva en Beira e que queira vir ao centro de Moaña, por exemplo aquí, e que coña, pois, no Selleiro, por exemplo, na rotonda que é a primeira, ali no bar chiquito, e que veña todo por aquí, parándose en varias rotondas que hai por aí, e que salga aquí no Monte do Carrachal, que pase por detrás dos edificios de José Luis, que veña a dar a rotonda onde está a Guardia Civil, e que vai ser aquí o centro de Moaña. Non me lo imagino, cando pode vir pola costa, etc. Si viñera, non sei se gana tempo, eu creo que o perde, pero se o gana, non sei canto sería. Esa persona que sale de Meira, pois imaginemos que quere ir a Cáceres, con franqueza. A circunvalación que hai agora, lle guste a uns ou non lle guste, non sei Vinicius, etc., é vía rápida. O se día calquera persona de Meira, en 5 minutos está na vía rápida. Si non se utilizas, porque non se quere. É dicir, incluso unha demanda social de que se arreglara a carretera de Meira arriba, que chega hasta Praga. Menos un último tramo está bastante ancheada. Se non se colle máis, é porque a xente de Meira non a quere utilizar, ou prefire utilizar a da costa, non o sei, pero está aí. O que non se pode facer é porque a xente non utilice unha posible variante que xa existe e que hai que facer outra hasta que al conductor del coche le guste esa. Iso non pode ser.
Por certo, todas as zonas altas de Moaña xa pagaron no seu día un gran precio pola vía rápida. E está aí, non se vai a discutir ahora sobre ela, pero está aí e se pagou un gran precio, se non se quere utilizar esa posibilidade. Podría haber outras posibles mobilidades dunha persona que salga desde Beira, pero, bueno, por plantexar un par delas, ¿no? Entonces, vou a plantexar a alguén que vai a Vigo, por exemplo, en coche, e que sale muitísima xente, incluso aparca o coche en Brollón. Hoxe en día, ninguén tarda máis de 5 minutos en chegar na salida de Brollón ao centro de Moaña. Coa mala entrada que temos aquí, por exemplo, hasta o Rosal, baixando pola Dolloni, etc. É certo que hai sitios puntuais, e iso habrá tempo que discutir en Moaña, probablemente estudiando plans de mobilidade, como aí, onde está o Dolloni, etc., que se pode intentar mellorar aí onde cesa é unha posible baixada aquí ao centro de Moaña. Pero ese é un trozo puntual que habrá que estudiar como trozo, a ver que pasa, porque como ese, pues pode haber varios sitios máis. A mí, por exemplo, penso en outros sitios, me meto, por exemplo, na Meixoada, e me parece impensable, ainda hoxe en día, que teñamos unha salida tan boa na Meixoada, da vía rápida, que está aí existente, e en cambio a incorporación á carretera de Coiro é unha auténtica vergonza. É dicir, é algo que quedou aí, e está, isto está, e son 100 metros, mellor. E non se arregou, bueno, pues hai que hacer o mellor unha circunvalación de Moaña para solventar ese problema, como isto. San Martiño, Asalde, todas estas zonas. O Plan Xeral de Urbanismo xa foi aprobado. Se pensa que pode ter unha vigencia de 20-30 anos. En San Martiño, a posible extensión ou expansión urbanística é mínima, pequena. Na Salde é casi inexistente. E para isto, eu estou encantado. Pero, bueno, da igual. Ese é o que prevén os nosos políticos para esas zonas de aí arriba. Entonces, San Martiño, hoxe en día, para 4 casas que hai e outras 3 que poden haber o día de mañá, ten unha salida por o norte arriba ao Outeiro estupenda en 3 minutos, pero estupenda. Mala, sobre ten unha salida. Pero a calquera persona que vive en calquera pobo, cidade, se se lle di, incluso desde San Martiño, desde a zona de San Martiño da Iglesia, que en 5 minutos chega a Meixoada e que entra nun corredor do Morrazo, é que firma mañá. E en cambio lle ofrecen pasar por diante dos Fuciños unha carretera estupenda, non sei que, non la quiere. Porque para que a quere, si ten a 5 minutos unha salida, non sei que. Que queremos? Unha carretera, todo o mundo ten unha carretera ao lado. Se a quere todo o mundo que levanta xente a van, entonces que pagamos 20.000 estradas e nos pasa todo por dentro da casa. Entonces, esa persona que decía eu antes que salía, por exemplo, en Brollón, tarda 5 minutos en chegar a Moaña. Que en vez de salir aí, sale en Pasarín e colle todas varias rotondas, sale por aquí, vai a salir, se ven o centro de Moaña, vai a salir ao monte da Carachal, baixará por aí e irá por esta estrada que pasa por aquí por diante. Voy a dar o beneficio de que aforre 5 minutos, que non os aforra. Pero voy a dar o beneficio. Si aforrase 5 minutos, que non os vai a aforrar, en vez de salir aquí arriba, salir por la carretera de Marín, por donde vais actualmente, con todos os problemas que hai, con os atrancos que puede haber, 5 minutos merecen iso. Non. Alguén de Cangas que quera vir a Moaña, ten outras alternativas para vir. Eu me poño en día, donde está a circunvalación, bueno, se chama Rotonda do Gordo, que é ali en Cangas, e non tardo 5 minutos en chegar ao centro de Moaña. E hai tamén unha especie de engañadobos, creo eu, con perdón, sobre quitar o tráfico de Moaña. Se nos prometeu no seu día que había rápida, que a xente que iba a ir ao centro de Moaña non iba a ter tráfico. Pouco menos iba a ter unha acera maravillosa, tal, non sei que non iba a ter tráfico, ni contaminación, non sei que. Todos sabemos ese día que pasou. A vía rápida, se antes había un Morrazo, pois X, había 1000 coches, pois ahora hai 1500. E a vía rápida absorbeu tal, pero os que estaban por aquí teñen. O sea, hai máis, o sea, tamén o colapsa. Esa carretera, se se vai a haber tráfico, por suposto que sí, pero as carreteras atraen tráfico. E é un sinfín. Se fai unha carretera, despois hai que facer outra, despois se fai outra, e ao final Moaña é unha cousa moi pequena. Non podemos estar toda a vida facendo 20.000 estradas, hai que poñer un freno. E como ben decía Manolo e outra xente, xa hai estradas suficientes, xa estamos super ben comunicados por estradas semiurbanas que se poden mellorar, etc. E pode haber puntos, sitios puntuales donde se podría, repito, mellorar esa, facer esa mobilidade máis fácil, máis asequible, etc. E o mellor non sería realmente con semejante coste, non? E quería falar de outra cousa máis. Eu son tamén veciño que se vai ir probablemente a Salde, con moitos vínculos aí e tal, non? E para decir, recordar que os políticos, outra cousa, que repito, os políticos parece que a priori xa se decantaron por isto, non? Por non facela, ou por botar abaixo. E decir que os propios políticos, por exemplo, tocante a Salde, moita xente non o sabe, xunto con a zona da Fraga, son as dúas únicas zonas de Moaña que están catalogadas como zonas rústicas.
Ser zona rústica non é, digamos, algo romántico que tes algunha casa, es que hai 4 casas bonitas de piedra, de tipología antigua, e ya está. Ser catalogada de zona rústica é que hai moitas cousas aí metidas. Aparte de esas 4 casas, ou 12, ou as que sesan, hai un estilo de vida, hai unha relación coa terra e por que hai unha riqueza acuífera, etc., histórica, etc. Está aí. Se os concellares de Moaña decidiron que de 7 zonas rústicas solamente 2 merecían seguir sendo catalogadas como rústicas e unha delas é esta zona da Salde, sería por algo. Isto se lo carga. Se lo carga. Decir que se hoxe en día vamos á zona da Fraga nos gusta tanto porque se arreglou o río, en fin, máis ou menos se vai mantendo, etc. E todo, moita xente que antes non coñecía o río da Fraga o coñece porque está arreglado, etc. Toda esta zona que vai desde Ría da Alca, e os vellos o saben, e que antes era transitable, que comunicaba o pleno centro de Moaña, aquí detrás da iglesia, aquí a iglesia da playa, mismamente saco a carretera de Marín, facilmente acceso fácil, que é unha riqueza inmensa, donde podría haber un parque natural maravilloso, que na Sabacera de toda esa zona non hai nada de parques, pero é unha zona bestial, estupenda, donde confluyen 3 regatos, 3 ríos, a fonte da pedra, etc. Isto é unha riqueza brutal. Eso se lo carga, toda esa zona. E ademais, decir que a Salde non ten sentido sen San Martiño, igual que San Martiño non ten sentido sen Salde. Esta carretera nos divide completamente a Salde e San Martiño. Se un vai pola vía rápida, se atopa unha estrada que está prácticamente un muro. Vemos unha valla por un lado, outra valla por outro, ou hai trinchera, ou hai taludes. Esta carretera nos vai a dividir. Temos que ir como, non sei, como os burros, por onde nos mandan, unha rotonda, pasar por un túnel, e xa sabemos o que pasa. Toda a xente que deixou de ir ao monte e que iba antes a ver algo de fincas, a darse un paseo, etc., deixou de ir porque non está disposto a cantar tantos camiños tan grandes para cruzar unha ponte e cruzar un túnel. Aquí vai pasar o mesmo. A ver, veciños que ni siquiera nos van a solicitar, e repito, eu non entendo San Martiño sin a Salde, e non entendo a Salde sin San Martiño. E todos que van a esas festas por aí, etc., e vedes esa zona, pues esa zona é para disfrute de todos os moañeses, non solamente a xente que ten os vínculos personales con esa zona. Probablemente está por descubrir, igual que estaba por descubrir, o mellor é a zona de, como decía antes, de la Fraga. Non foi un descubrimento para muchísima xente, viñamos de fora. En Moaña recordo de pasear moito por aí que nos vamos arreglado, viña xente de fora, decía, isto é unha pasada, e ahora os moañeses vamos por aí. Pois tamén temos que recuperar, probablemente desde a Ría da Alca, toda esta zona que sube hasta Salde, etc., que hai unha maravilla, que a xente de Moaña que coñeza, que se potencie, e que conservemos eso como zona rústica. Que o que ten que ser. Se non estamos sendo consecuentes do que o aprobado probablemente o espírito, entendo eu, desta zona, o que os nosos concellais entenderon que tiña que darlle a esta zona. E nada máis. Damos a palabra a Manuel Pastorita. Boas tardes a todos. Se trae un escrito aquí porque a veces me falla a memoria, non me ningún cachondeo, non digo de cachondeo. Entonces trae un escrito aquí que me pidieron que los vecinos da lá de arriba, e a bueno ler se vos permitides. Pouco máis penso que hai que engadir só o dito, penso que xa máis ou menos todo o mundo en liñas xerais sabe de que vai isto. Pero bueno, vou a cumprir o gusto aos veciños que saben deste escrito. Entón empezaré dicindo que sendo solidario con todos os sitios afectados en contra desta desfeita, como é lógico, vou a centrar na parroquia de San Martiño, a cal coñezo con detalle e na que vivo. Como se pode ver, este trazado non só divide Moaña de este a oeste. Non entendemos pa qué, pero case entendemos pa quen. Os políticos de Moaña teñen a obriga de que Moaña non cesa a pajota de todo e defendela que o povo se fai falta e non promovendo desfeitas. Volvendo ao tema de San Martiño, non só se corta o crecemento, senón e a deixa mortalmente ferida, cortando as mellores terras, regatos que darían unha che de partes secas e os viais asistentes entre si a de ser o que hoxe calcara vai de San Martiño para Salde, de Salde para San Martiño, se o cimentaría todo, teria que andar a dar voltas por as rotondas.
bueno, por certo, por viales, por os cales cada vez máis moañeses e moañezas andan a pasear e a facer deporte. Eu quedo asombrado estes días mirar a cantidad de xente, xa dende hai anos atrás, que vai vindo moita xente por esas zonas de Illareva que antes non se coñecían, pero ahora sí. E despois, se se corta, acabaríase con os dos pulmóns de Moaña, que sería destrozado, incidindo negativamente na calidade de vida do povo de Moaña, non só das personas. Como galego que son, din que somos desconfiados, pero dando un tempo para cá parece que hai algúns taimados sin querer desfacer o que nos deixaron os nosos ancestros. Pensamos que con esa inversión de 13 millóns e pico, que logo, como sempre, acabarán sendo 15 ou 18, en fin. Estudiando técnicos, políticos e veciños, os viais existentes, mellorándoos e enlazándose entre sí, se conseguiría unha Moaña mellor. E ainda que darían cargos para facer un parque en soterrado se fixera falta, que iso se vai falta. Pero non destrozar Moaña para que veñan os jodechinchos. Para isto se fixera unha vía rápida. Para isto se fixera unha vía rápida. E a melloren, se en vez de 2 carriles, pero bueno, aguantamos un poquinho máis e que pagan 4. Total, o daño xa está feito. E por último, pido a todos os veciños e veciñas, isto foi aprobada por maioría, é un pouquinho fuerte, pero non me queda máis remedio que decirlo, para iso teño escrito. Pedimos a todos, veciños e veciñas das zonas afectadas, que se isto fosse adiante, as persoas e políticos que promoveron isto sesen declaradas persoas non gratas nestas zonas. Pasándole la palabra a David Pereira. Hola, boas tardes. Eu viña, a falar en nome dun colectivo, dun grupo que levamos de un tempo a esta parte traballando na mobilidade aquí no Morrazo, entendendo, a mobilidade, este dereito de todo cidadán a desplazarse pois os servizos que ten, pois o seu traballo, os estudos. En primeiro lugar, quisera agradecerlle o Concello a creación desta comisión de mobilidade. Esperamos que sirva para bastantes cousas, que ali se poida falar e debatir e analizar os problemas que ten Moaña e Morrazo, que se poidan propoñer solucións. Algunhas cousas que iba a dicir, xa as comentou outra xente, simplemente recalcar ese efecto chamada que produciría esta nova vía, ese aumento do tráfico, non só na vía, nos cruces, por exemplo, en camiños polos que ata agora se paseaba tranquilamente, nos que se pon unha rotonda e que xa non se pode seguir paseando, senón tamén, por exemplo, en Meira, no centro de Meira, na Porta do Sol, é dicir, todo ese tráfico que viría dende abaixo pola estrada da costa e dende arriba por esa nova variante que se concentraría aí na Porta do Sol, onde precisamente hai un semáforo que agora se está producindo problema de tráfico, tamén na guía, tamén todo ese tráfico que pasaría ata do Maio, todo ese tráfico que se intentou aforrar coa vía rápida, agora volvemos a traer ata a Porta do Sol, ata a guía, ata do Maio, e dicir, non só os presuizos que crea para os veciños polas zonas que pasa, senón tamén para os veciños que quedan máis alá, que quedan en Meira e en do Maio. Quería tamén comentar, é dicir, que este é un proxecto que se fixo dende o punto de vista somente do automóvil, que é un proxecto que ten unha mira moi curta, é dicir, que solamente mira un punto e outro punto e non se fixa por onde pasa ou non se fixa que ocorre máis aló, que tamén desprecia e non ten en conta a outros xeitos de mobilidade, como por exemplo os peóns, que destroza camiños, como por exemplo os ciclistas, que antes pasaban por algún desas vías, por exemplo o transporte público, que non o ten en conta, e que é algo que aquí no Morrazo, en relación con Vigo, deberíamos potenciar, que temos un transporte público
moito peor do que poderíamos ser. E tamén, é dicir, este elevado gasto que se pretende facer nesta vía, que, como xa comentaron outros compañeros, se podería utilizar para gastarlo en outras cosas, para mellorar as vías existentes, para mellorar os camiños por onde xa pasea a xente, por onde xa se move a xente desde determinados barrios ata o centro de Moaña. Eses cartos ou esa atención que se podería poñer no fomento do transporte público, nunha mellora das liñas de autobús ou de barco, agora que se está falando de formar unha área metropolitana alrededor de Vigo, e tamén o tema do coche compartido, que se comeza a falar tamén, que isto non fomenta máis que ese individualismo de coller o coche e ir a que cada un quere, producindo máis atascos aínda, e que hai toda unha serie de cousas que aquí non se tenen en conta e que son sobre as que hai que traballar. Esperamos que iso, que esta comisión de mobilidade poida traballar sobre elas, cuidamos entre todos e construir unha Moaña mellor. Moitas gracias.